Pero deixamos os Morgantes fuxindo do pazo ao castelo. E sabemos que voltan á cidade polo xardín do Posío, que é aquel xardín que vedes en concreto alí. Pero por un punto en particular. Aló pola praza do Correxidor oíronse no relo da catedral as badaladas da medianoite. Observamos un pequeno anaco, do todo o restante desapareceron. Estas pedriñas que vedes aquí atrás é o único que se conserva dunha das antigas portas da cidade de Ourense. Como é habitual, as portas eran un lugar de paso de persoas e mercadorías. Cando que metes a ler, cóstache un pouquiño, porque entre outras cousas ten un vocabulario moi especial. De feito, cando traduciron ao inglés esta novela, unha das cousas que máis lle costou ao traductor, según dicía el, era precisamente traducir todos estos xiros e frases e expresións especiales. Por vedes, por exemplo, neste texto tan pequeniño, asoparar. Aparte de ser un texto pequeno, este de todas as placas é a que máis difícil resulta localizar, incluso a xente de Ourense moito máis. É o Belén de Arturo Baltar. Coméntovos isto porque Arturo Baltar coñeceu, este escultor coñeceu a Blanco Amor escribiu sobre o Belén. Arturo Baltar fai unha pequena homenaxe a Esmorgas, se algún día o visitades, que para min é un dos Beléns máis fermosos que temos en Galicia, pois aparece unha escena dunha taberna que tamén moi. ¿Qué quieres? Pues, no sé, lo pasé bien, estuve con mis amigos y fui a comer una pizza y miré anime, así que fue un buen día. Solo. ¿Y de Blanco Amor qué? Caminamos por muchos sitios, a la casa, a la ruta de las motas. ¿Qué tal? ¿Te gustó? ¿No te gustó nada? Interesante. Bueno, ¿qué tal lo pasaste? Bien. Fue muy interesante. El museo era muy psicodélico y abstracto. Ai, hai que volver outra vez. Outra vez? Hombre. E bueno, que foi o que máis che gustou? As termas. Ah. A verdad, do museo esperaba máis. Mais. Mais. E da guía turística das Morga que? A ver, Alba, que? Sin máis. Sin máis. Sí, a mí o que máis me gustou foron as termas. As termas. Bueno. Sí, lo pasaste bien? Sí. A él le gustó la catedral, ¿verdad? También. Sí, también, sobre todo por el estilo que es, o sea, de todos los estilos artísticos que yo conozco, llevaba los estilos que me gustan más de la escuela. Entonces, además, aquí aunque sean estilos muy cargados, son Muy bien. Fue lo que más te gustó. Pues a mí me gustó el museo. A mí me gustaron las termas porque al ser públicas me esperaba un poco menos, la verdad. Muy limpias, ¿verdad? Sí, limpias. Y después el museo me esperaba un poco más porque había que tener bastante imaginación para entender las figuras. Seguramente lo que más me gustó fueron las termas. Era un momento de relax y había que aprovecharlo. Seguramente.